No planteamento de esta semana de filosofía, parecíanos importante abrir un espacio para tratar a cuestión da educación en relación a sexualidade. A persoa que nos resultou máis idónea para tratar este aspecto é María Victoria Carrera. María Victoria Mavi é profesora e investigadora postdoutoral da Universidade de Vigo. Obtivo o Premio Extraordinario de Doutoramento en Ciencias Sociais da Universidade de Vigo coa tese titulada Maltrato Escolar entre Iguais, Educación Secundaria, en Educación Secundaria Obrigatoria, Prácticas de Xénero e Control Heteronormativo. Entre outras moitas actividades e traballos, é autora e coautora de numerosos artigos e obras sobre educación sexual, xénero e escolaridade, dos que se destacan algúns no dosier que vos entregamos. Ademais, Mavi é parte activa na elaboración de distintos materiais e recursos docentes de educación sexual, materiais que, por certo, teñen sido premiados, como, por exemplo, o titulado O clítoris e os seus segredos, que foi galardonado co Premio de Creación de Materiais e Recursos Docentes con Perspectiva de Xénero da Universidade de Vigo Antonia Ferrín Moreiras. Todo o seu labor de investigación sobre o ámbito da sexualidade susténtase na reivindicación dunha educación sexual integradora que poida servir como ferramenta de loita pola igualdade e pola promoción da diversidade sexual. No seu traballo resalta a constante de vincular a teoría coa praxe. É dicir, non só traballa para a creación de teorías que potencien unha sociedade máis xusta, senón que se coloca nun activismo que pretende empoderar a determinados colectivos e busca transformar as normas rígidas sobre o sexo e o xénero. Normas que, por certo, teñen sido causa xeradora de violencia. Se trata, polo tanto, dun compromiso entendido como práctica que busca dignificar e visualizar todo o que foi ocultado. Se trata, en fin, da busca, tal e como Mavi mesmo nos vai contar, da utopía entendida como realidade realizable, como posible. Damos paso entón á ponencia. Moitas gracias.